Moi boa tarde, estamos con Isaac, que é o patrón maior da confraría de Portosín. Boa tarde, Isaac. Boas tardes, Pilar. Menudo susto esta tarde, non? Sí, despois de comer tuve unha chamada do director do centro da Enxe, salvamento marítimo, no cal me estaba comunicando que unha embarcación de 9 metros aí por detrás de Montelouro, unhas pedras que chaman brullos, tuvera un incidente, parece que foi ao fondo, e faltaban dúas persoas. Polo canto, puxame en contacto co patrón maior daqui do Son para mobilizar os barcos que estuveran no mar das nosas cofradías e que estuveran ao tanto, pois, se estuveran as inmediacións, pois que estuveran atentos se podían encontrar algún náufrago ou fixera falta para que era cousa de salvamento. E afortunadamente encontraste aos mariñeiros. Me parece ser que encontrou a Selvamar, a lancha de armamento, e parece ser que estaban agarrados a unha boia os dous mariñeiros, e o helicóptero levou-nos para Coruña, o hospital da Coruña, para Alvedro, para, non sei, para, sería por hipotermia ou mismo co susto. Bueno, é que está claro que o mar sempre dá sustos e desgraciadamente hai un índice moi alto de accidentes laborais, non? E siga habendo. E bueno, Isaac, pero todo... Sí. Todos os custos sean así, que sean que nin a perda a vida. As embarcacións, pois, veñen e van, pero a vida de unha persona vale máis que calquer barco. Bueno, primeiro de nada, vería que parabenizarte, porque eres recén electo, bueno, xa hai uns meses que estás aí, non? Me parece unhas semanas, polo menos. Dous meses. Sí, pois Isaac Gaciño é o novo patrón maior de Portosín. E a razón pola que nos pusemos en contacto con ele é precisamente porque neste momento, con todo o lío que está habendo de cambio de legislación europea e estatal, hai cambios que están afectando as embarcacións de baixura, non? Contanos un pouco como é a historia dese cambio legislativo, desa imposición de cámaras nas embarcacións. Que é o que se está decidindo ou que é o que se está impoñendo que vos entendedes que non é adecuado? Bueno, está se poñendo, parece ser que é unha lei que veu da Unión Europea que explica que todas as embarcacións ou as embarcacións de tamaño bastante considerable teñen que levar unhas cámaras que nos miran como traballamos, que peixe levamos, que peixe descartamos. É dicir, estaríamos vigilados. Rompería todo o dereito á intimidade que temos que ter cada persoa. Iso no respecto dos barcos máis grandes, nos barcos máis pequenos queren instalar os geolocalizadores, dos cales non vemos que sea nada bo, porque unha planeadora que xa non ten estabilidade ninguna no mar, que se move, que non ten que tens que estar co chaquetón porque chove, moitos non teñen nin puente. Están sin puente, traballas, a maioría deles están sin puente. Non é viable nin aceptable ter un aparato no cal tiñes que mandar as capturas, que sería un ordenador, ou un teléfono, ou algo deso, xa que apenas te podes manter de pé encima da planeadora como para estar escribindo en esas medidas. A cuestión, además, que estar cerca de terra, non ten lógica ninguna. Por lo tanto, decidimos facer unha protesta a nivel Galicia, de todas as cofradías, que fixamos a reunión o sábado, decidimos facer unha protesta, un paro dun berres, o berres 26, que é de mañán, facer un plan de reivindicación, é dicir, unha protesta cada un pola súa cofradía, algunhas xuntáronse entre elas para facer máis forza, pero xuntarse as embarcacións, facer unhas pitadas ás 12 da mañán, xunto ca Xirea da Lonxa, facer en forma de protesta. Todo eso será simultáneo en toda Galicia. Ajá, está ben. Aparte diso, o sea, que aparte de xuntarvos, porque me imagino que se xuntarán as embarcacións na ría e demais, tendes en previsión facer algún outro tipo de protesta, presentar algún escrito, alguna emenda? A Federación Galega de Cofradías xa está en eso, está mandando escritos denegando que todas as nosas propostas son denegadas, é dicir, nos queremos que iso non suceda,
estánnos mandando. Como vimos que fan oídos sordos, pues decidimos movilizarnos neste aspecto para dar un signo de protesta. Nos desde terra, estou intentando que viñan xente por terra tomando as medidas de seguridade acordadas polo Sergas, polo COVID, entonces teríamos que hacer un bloqueo, un semibloqueo de puerto, as embarcacións que nestes momentos temos na cofradía, para poder dar unha protesta, para que nos oigan, nos, iso en particular, non se cofradía, as outras facerán varias cosas similares, para que se nos oiga, para que sepan que non estamos de acordo en nada que están facendo. Para facervos visibles, vaya. Pedir un cese da eurodiputada que levou a cabo este proceso. Muy ben. Claro, lóxicamente, cando estamos falando de cambios legislativos, é importante o apoio dos grupos parlamentarios e demais. Tivestes algunha noticia de grupos parlamentarios que vos apoien ou que vos... En un principio non tuve, nos cada cofradía mandámoslle un escrito a cada concello, onde sea, para que to puxeran as nosas demandas ao pleno do concello. Se nos invitaran, pretendo que se nos invitaran os patróns maiores a acudir ao pleno, onde cal se tomarían esas medidas, onde se tomarían os acordos para esas medidas, pois gustaríanos asistir. Moi ben, Isaac Aciño, pues, moitísimas grazas, estamos en contacto, nos veremos por Porto Sin, que estamos aí, teño moitísimas ganas de preguntarche como é esa nova faceta túa de patro maior, que xa te vin algo polo verán, pero bueno, e nada, moita sorte mañán con estas protestas, estaremos pendentes de cubrir esa protesta na medida que podamos, moita forza, como sempre, a xente do mar. Moitas gracias, Pilar. Moitas gracias. Teño, que aperta.